proxecto Cerceda comandado por Luís Lemos, que se enfrontaba a un recén ascendido, o Céltiga, que volvía a terceira e deu a sorpresa, un partido no que non houbo goles, pero si houbo moitos remates a Madeira. Estamos a ver o primeiro do Cerceda, ese remate de Xaco que se foi ao traveseiro, o campo do Roxo, no que houve unha boa entrada, e o Cerceda que puido marcar tamén na segunda metade. Primeira aparición no partido do ex do Montañeiros, Quique Cubas, que con ese remate cruzado tamén lle apunta a trave. E o Céltiga tamén dispuxo da súa oportunidade. O pau foi nese remate de Antonio Fernández Rivadulla. O final, sorprendente, empate sen goles.